Moi boas, imos falar do Prestige e do accidente que provocou a Marea Negra en novembro de 2002. A verdade é que despois de investigar e recopilar información para facer este vídeo, aprendi moitísimo, xa que realmente isto pasou fai 18 anos, e eu tiña un recordo un pouco nubrado, si que sabía cousas, como todo o mundo, pero aprendí moitísimas cousas, e prométoche que vas a aprender máis cousas do que esperas. Se tes un recordo nubrado ou queres volver a recordar o que pasou e os erros que se cometeron, quédate. Son Diego Ferrat, ambientólogo e oceanógrafo, e isto é Naturiza. Cronoloxía dun desastre evitable. Imos irnos a 1976, ano no que se construe o Prestige en Xapón. No ano 1996, o Prestige é reparado por primeira vez nas zonas dos tanques 2 e 3. E por que vos digo as zonas? Que vos importa? Porque volveu a ser reparado en 2001, en China, na mesma zona. Zona que, por certo, foi por onde rachou o 13 de novembro de 2002. En 1997, Repsol descalifica o barco e prohíbe o seu uso para a súa compañía. En 1999, o Prestige é sancionado por distintos erros graves de seguridade e a Asociación Española de Operadores de Productos Petrolíferos veta o Prestige. Aínda así, o barco, por algún motivo, pasou o resto de restriccións e inspeccións que lle fixeron. Ano 2000. Despezan o irmán xemelgo do Prestige. Ah, que non sabías que tiña un irmán xemelgo? Pois non só non tiña un, senón que tiña dous. Ambos foron despezados antes de 2002, e ambos por fallos estruturais nunha zona. Sabedes en que zona? Exacto, na zona 3, a mesma que foi reparada no Prestige. Maio de 2002, o barco atópase en Grecia, e tal como declarou o director técnico da armadora grega Universe Maritime, o barco meses antes do accidente non pasará ningún tipo de revisión, porque estaba destinado a ser despezado. Pero antes diso, tiña un último traballo, transportar 78.000 toneladas de fuel dende San Petersburgo. Suyo de 2002, o capitán do barco denuncia o lamentable estado do barco e afirma que o Prestige é unha bomba de reloxería. Négase a realizar o traballo. O 31 de outubro, o Prestige parte de Rusia con novo capitán, Apostolos Mangouras, un capitán veterano con máis de 40 anos de experiencia e que tamén coñecía o barco. O mércores 13 de novembro, ás 3:15 da tarde, o capitán do Prestige, Mangouras, avisou ao centro de rescate de Fisterra dun forte golpe, como se fose unha explosión. Dende ese momento ata o martes 19, día no que afundiu o Prestige, tomáronse decisións erróneas e contradictorias. Houbo unha guerra na xestión da crise do accidente. Primeiro, tras dar a voz de alarma ao centro de salvamento de Fisterra, o Prestige comezou a chegarse á costa para posteriormente ser remolcado. A primeira idea era trasvasar a carga ou leválo a un porto concreto para ter un vertido controlado. Pero foi entón cando o ministro de Fomento, Álvarez Cascos, e o conselleiro de Pesca, López Veiga, ordenaron afastar o barco o máximo posible. Decisión a cal o capitán Mangouras negouse. Hai que aclarar que o barco levaba perdendo petróleo dende o primeiro aviso que dera o capitán. Para o venres xa volverá a mudar de rumbo. Non se sabe se porque Reino Unido e Francia non querían que o Prestige se lles achegase máis ou polo mal tempo. A cuestión é que comezou a ter rumbo sur. Pero para o domingo, Portugal fixo propio, ao ver que o Prestige seguía con rumbo sur buscando un porto de refugio. Polo que o barco comezou a ter rumbo oeste ata que partiu pola metade e afundiu a 3.500 metros de profundidade e 234 km da costa galega. O 3 de decembro, a Marea Negra de Chapapote se afectaba a toda a costa galega, e non foi ata outubro de 2003 cando se levantaron todas as restriccións da pesca. Paralelamente á Marea Negra, unha marea branca chegaba ás costas galegas. Entre 200 e 300.000 persoas voluntarias chegaron, sobre todo, a Muxía, dende todas as partes do estado, como La Rioja, Cádiz, Zaragoza, Madrid, etc., e axudaron nas labores de limpeza e retirada de Chapapote. A labor da Marea Branca foi esencial para mitigar e minimizar as consecuencias da Marea Negra. Os datos do Prestige foron: máis de 3.000 km de costa afectada, con máis de 1.000 praias contaminadas, 66.000 toneladas derramadas das 78.000 toneladas que levaba, que, por certo, levaba nada, 2.000 toneladas de fuel de excedente. Perdas millonarias no sector da pesca, no que máis de 7.000 familias quedaron sen poder traballar, entre 200.000 e 300.000 aves mortas, incuantificables danos a peixes, mamíferos mariños e tartarugas. A resposta social quizáis esa parte máis coñecida, o grito e o movemento social de Nunca Máis, fixo que o pobo galego saíse á rúa na que sería máis ou unha das maiores manifestacións que se fixo en Galiza,
máis de 200.000 persoas se reuniron en Santiago de Compostela. O accidente do Prestige é considerado o peor e máis caro accidente medioambiental en España, e dos máis caros da historia, só por detrás de Chernobyl e da desintegración do transbordador espacial Columbia. Algunhas fontes cifran a perda económica nuns 12.000 millóns de euros. Obviamente, a perda ecolóxica é incalculable. Pero como se puido chegar a tal catástrofe? Que erros se cometeron? Que sucedeu? Vale, sí, por suposto, os primeiros responsáveis son a empresa fletadora, a propietaria e a armadora, das que falaremos despois e ponemos caras e nomes ás persoas responsáveis e veremos a real trama de corrupción e ilegalidades que hai detrás. Pero antes, volvamos a Galiza. Novembro de 2002. Moi ben, tes unha bomba de reloxería perdendo fuel cun cargamento de 78.000 toneladas diante das costas. Que fas? Primeiro, hai que destacar que 1. Non había legislación española que prohibise a circulación dos barcos monocasco, como o Prestige, preto das costas españolas. 2. O Estado español carecía de buques anticontaminación, a pesar de que Galiza sufrira xa varias mareas negras décadas atrás. O que se fixo xa o expliquei antes, pero non son poucos os que din que a idea de afastar o barco da costa e non metelo nun porto refugio agravou moito a catástrofe, e que case todas as decisións que se tomaron foron tomadas por políticos sen aval científico ou técnico. Eu entendo que nun primeiro momento penses, imos agarrarnos este problema de enriba levando o barco medio océano, pero estou seguro de que calquera persoa que teña un pouco de coñecemento sabe que se levas un barco ao medio océano nas condicións ambientais que había, nas que había grande temporal, o barco acabará rachando e afundindo, e obviamente todo ese fuel acabará chegando a terra, como pasou. De feito, o barco puido ter chegado a un porto galego sen ningún tipo de problema e descargar a carga ou facer outra cousa e así evitar o derrame case total da carga. Moi ben, sabemos que houbo neglixencias e ilegalidades antes de que chegase o barco ás costas galegas e sabemos que houbo erros na xestión da crise. Só queda saber quen foron os responsáveis. Bueno, a verdade é que o suizo empezou un pouco despois do accidente, en 2012. Os acusados, como sempre, e como no caso do accidente ferroviario de Angrois, foron cabezas de turco, o capitán, o xefe de máquinas e o director xeral da Mariña Mercante, José Luis López Sors. Ningún alto cargo público imputado máis. Nin Álvarez Cascos, ministro de Fomento naquel momento e responsable de salvamento marítimo e principal autor da decisión de afastar o barco da costa, nin Jaume Matas, ministro de Medio Ambiente, nin Mariano Rajoy, vicepresidente e responsable da gabinete de crise, que negou e minimizou a marea negra. E que pasa cos verdadeiros responsáveis? Pois foron premiados con máis altos cargos e mellores, e algúns deles, hoxe en día, están imputados en delitos de corrupción. E sen dúbida, quédanos a mellor parte, o rompecabezas do Prestige. Que era este barco? Era un barco feito en Xapón, propiedade duns gregos, cunha carga rusa, rexistrado en Liberia e con bandeira de Bahamas, con permiso de navegación estadounidense e aseguradora británica. E vale, é certo que arredor dun barco destas dimensións hai varias empresas que se encargan de diferentes cousas. Por exemplo, temos o fletador, que é a empresa propiedade da carga, que neste caso era Crown Resorts, con sede en Suiza, que pertence a un holding de oligarcas rusos chamado Alpha Group, o cal abarca bancos, seguros, supermercados, telecomunicacións, etc. Obviamente, as empresas deste conglomerado estaban registradas en sitios para nada sospeitosos, como Gibraltar, Illas Vírxenes Británicas ou Chipre. O dono deste holding, Alpha Group, é Mikhail Friedman, un empresario ruso vinculado a actividades delictivas como asesinatos a xornalistas, sobornos, relacións coa mafia e con grupos paramilitares. Pouca cousa. Se queredes profundizar neste tema, deixovos un artigo de O Salto aquí abaixo, no que se conta toda a trama desta personaxe e a relación coa mafia, un fugitivo do FBI, o Mossad de Israel e con Wikileaks de por medio. E seguimos, ademais do fletador, temos o propietario do barco, que era a compañía Mare Shipping, unha sociedade anónima tapadeira registrada en Liberia, paraíso fiscal. E algo moi importante, esta empresa era tamén propietaria do barco Maregeo, que provocou a marea negra nas costas coruñesas en 1992, a mesma. E que non lle sorprenda a ninguén. Estes tamén son propietarios do barco que naufragou en 1979 nas costas de Tobago, derramando 280.000 toneladas de petróleo. E tamén está o armador, que é a empresa que asume a xestión náutica, a contratación e supervisión de persoal, etc. O nome era Universe Maritime. E sabedes que? A empresa armadora e a propietaria pertencían ao mesmo grupo financiero.
Ademais, a empresa armadora encargada da contratación de persoal contratou a unha tripulación totalmente inexperta. E, tirando un pouco do fío desta empresa tapadeira, chegas á familia Coloudros, armadores e propietarios do Prestige, famosos armadores gregos xa coñecidos e acusados de piratería polas súas prácticas abusivas, ilegais e en paraísos fiscais. Baixo o lema "un barco, unha compañía", evita así calquer tipo de responsabilidade civil, xa que o único que ten esa empresa é ese barco. E no caso do Prestige, pouco hai que embarcar. E a bandeira de Bahamas, de onde sai? Pois é o que lle chaman bandeiras de conveniencia, que é cando o propietario dun barco, neste caso a compañía Mare Shipping, rexistra un barco nun estado que non é o seu propio, e así aforrase papeleo, restriccións, exames, etc. Normalmente, estes tipos de países adoitan ser paraísos fiscais. E o peor de todo é que, na miña opinión, eu creo que isto pode volver a ocurrir. O único que se fixo a partir deste accidente foi unha legislación que prohíba navegar a buques monocascos. Pero o problema non era que o Prestige fose monocasco en sí, senón o lamentable estado no que se atopaba. Ademais, hai algún tipo de regulación para acabar e evitar este tipo de empresas tapadeira en paraísos fiscais? Acaso os donos destas empresas non seguen aí fora e probablemente facendo o mesmo? Pois isto foi todo. Se te gustou tanto como a min, podes subscribirte. Lembra que podes votarme no premio do público no premio de Youtubeiras. Non te esquezas de compartir este vídeo e vémonos en seguintes vídeos. Unha aperta e abur.